Para negociar non debe haber apriorismos, non? E, polo tanto, partimos de cero. Partimos de que hubo unha experiencia de goberno, que evidentemente temos que aproveitar, un goberno que creo que foi moi ben valorado para a cidade, e o que queremos é non defraudar a expectativa, non? Polo tanto, non partimos de ningún tipo de cuestión previa. Creo que o principal é fixar 10 ou 12 objetivos claves de cidade, como pode ser para nós irrenunciable calquer medida que poda axudar ao desenvolvemento socioeconómico da cidade e creación de emprego. Eso creo que é unha das claves. O Plan Xeral de Ordenación Municipal tamén é todos os elementos clave que neste mandato, porque hai que crear ese novo plan. A integración da alta velocidade na cidade de Ourense, as infraestructuras e o aproveitamento urbanístico do espacio, digamos, que queda liberado, e depois, evidentemente, algo que falamos todo o mundo na campaña, que é o tema de aproveitar o sector termal como fonte de xeración de riqueza e emprego, non? Eu creo que con esos 4 pilares, máis outra serie de medidas de carácter transversal, como igualdade de xénero, normalización lingüística, etc., deberían ser elementos para poñer en común en un documento de partida, non? Neste momento, pois, está todo aberto e está todo por, evidentemente, acordar. Non hai ningunha premisa enriba da mesa. Eu creo que o importante é que quede claro que a cidadanía é a destinataria de todas as medidas e acordos que se poidan chegar a tomar e que anteporemos, dende logo, BNG sempre o interese xeral e da cidadanía por enriba de calquer outro tipo de interés. A decisión que tomou onte a Asamblea do Bloque Galego ven a confirmar de alguna maneira o que nós entendíamos que era o que nos demandaban os ciudadanos, é dicir, intentar conformar un goberno sólido, un goberno estable que permita levar adiante os proxectos importantes, tan importantes, estratégicos para o futuro de Ourense. Non hai que obviar que os proxectos que están agora mesmo en marcha, pois, digamos, que naceron e sentaron as bases dese goberno que ahora se vai a reeditar. Por tanto, creo que eso simplifica moitas cousas, non como hai 4 anos que partíamos de posturas moi diferentes, pero creo que agora vai ser moito máis sencillo.